feitos acontecidos no 1809, no que as tropas de Napoleón tomaron a vila de Vigo, en menos de 2 meses o pobo de Vigo, de toda a bisbarra, organizouse para botalos fora. Hai algo máis xa de 30 anos, a asociación xa existía e precisamente para que a xente viñera ao barrio, que non lle tivera ese medo e convertir realmente no que debe de ser unha zona bella, que é nun lugar, un espacio para a cultura, un espacio para o lecer, no? E un espacio de convivencia, pois ocorreusenos esta historia. A roupa tradicional de labrego, de mariñeiro, pois vamos a polos franceses. Esta é a roupa de cotío, o sea, cotío é a roupa de traballo. Eu, máis ou menos, estou vestido como iba Canolo, que era un mariñeiro aquí, un pantalón de liño, unha camisa, unha faixa e un chaleco, e o pucho. Pero para vir á festa, con un pantalón de pana, unha camisa branca e un chaleco, xa estás arreglado. Así que todo o mundo así vestido? Pode vir todo o mundo vestido, canto máis xente vestida estamos, máis bonita é a festa. E mellor se deixa participar, porque cando facemos a representación, ahora que te explico, cando facemos a representación, toda a xente que ven vestida, deixámola acercar a nós. A xente que ven vestida normal de todos os días queda un pouco máis desplazada atrás. Ve a representación, pero non está. Algúns que veñen vestidos, dámolle paus, dámolle bandeiras, e mesense no lío, pero perfectamente. Está metida en el de francés o de vida. No puede ser. Y entonces la de fiesta... Mira, este es uno de los fundadores con nosotros de la Reconquista, Leo, que es un vecino. Aquí é a representación da taberna, donde mataron al vigués. Ah, no, mataron a 3. Los curas llevaban debajo del hábito las escopetas. Esa es la propia historia de la Reconquista. Que as mulleres estaban moi presentes aí. E os curas, as mulleres e os curas, fixeron moito. Porque as mulleres iban engañando localmente alto, sabes, haciéndolle tarantoninhas, entonces quitaba a outra, estaba por detrás, collía a escopeta, e os desarmaban, claro. Depois era a lucha baixo na Gamboa, na Porta da Gamboa. O vives máis se estás vestida, moitísimo máis. Si ves así e tal, disfrutas, pero non é o mismo. Pero se ves vestida, te metes máis na festa. Ten moito traballo. Este é un traxe de cotío. O que se olían levar as mulleres era unha chambra, que esta, que son completamente lisas, a que non tiñan unha toquilla de lán, poñía un mantón. Eso como se vestía no Berbés, Pero bueno, esta é a roupa de 1809. O mandil, a faltriqueira, para guardar os cartos, e depois a salla, que as facían, pois de 2 telas do que tiñan, non? E despois o pano da cabeza. Na cabeza levaban este pano. No, home, sí, hai que centrarlo, hai que tener horquillas para sujetarlo, e yo no traje. Mira, lo máis fácil es así, porque esto tiene que venir para atrás. E depois hai quen o levaba aquí. Aí atado arriba. Aquí atado. Para atrás ten que dar o pico no centro, o pico da pañoleta. Esta era a vestimenta que tiñan a xente daquela época. Non pega moito. Pero bueno, para facer a demostración, isto era así. E ora vai o mandil encima. Parecemos barriles cando vamos vestidas. Moitas capas. Isto se va aflojando. Entonces, tiñas que pagar algo, levantabas o mandil e metías a man na faltriqueira. Isto era como se levaba daquela. E depois tapabas con o mandil e xa tiñas guardados os cartos. Me gustan todos os traxes da Reconquista. Hasta que dije... Y dije, mamá, Loli no tiene más ropa.
Moi boas celtistas e benvidos a Banca Balaídos. Fai uns días reconquistábamos Lión e agora queremos reconquistar Vigo, así que vestimos para a ocasión e imos preguntar ao celtismo por unha das festas máis importantes da cidade. Que reconquista? Comer, beber e boa xente, festa, o que nos gusta a nos. É unha festa para todos e para todos os celtistas. O último pobo en ser conquistado polos franceses e ser os primeiros en votalos. Entonces, para nós é un orgullo, eso. Moito orgullo. Unha das semanas máis grandes da cidade e eu levo como varios días pensando que todos os anos nesta época vivimos co celtismo como unha etapa moi especial. Reivindicar eses valores desa xente que estaba en Vigo, defendeu a súa terra. Claro, históricamente é un feito moi importante e creo que tamén nos tira un pouquiño de aproveitar esa fauteza que nos dá ese feito histórico, ser os primeiros en Europa en votar os franceses. A calquera aconsellaría que viñara a probar un día, polo menos, un par de vermús, un par de viños tintos e o que sexa. E a comer un choripán. Home, claro, eso que non falte. Vimos de gañar, de pasar de rolda precisamente en Francia, non só para Vigo, tamén para a historia de toda Galicia, que é o que representa o club, é o máximo. Ten que vir aquí a vivilo en persoa. O que contemos non é, hai que vivilo. Pois veña, un Viva Vigo aí. Viva Vigo e viva nós, viva Peña Lechuza, somos os mellores. Unha parte da cultura viguesa, unha maneira de sentir e de que pertenecemos a un lugar e queremos defendelo. Pois imos intentar que estes franceses que están na nosa vila saian daqui e nos deixen vivir en paz. É moi especial, sei que va a estar moitas gorzas asubiando, e somos o inimigo, está a cidade invadida, e nada, a ver o que aguantades. Como celtistas que seguro seredes moitísimos de vos, que significa para vos sair aquí ao estadio de Banca Balaídos? Un orgullo, ao final é celebrar a festa da nosa cidade, entón isto ao final o Celta e Vigo é a reconquista. Yo estoy que no puedo conmigo, o sea, pisar este césped de Balaídos es como un sueño. Ao final de todo, a alegría de facer un bo traballo e de dar a coñecer a xente de Vigo unha parte moi importante da nosa historia.